na mostra. E aí é onde se ve o traballo que facemos. Que facemos moito traballo. Está moito escondido, porque está guardado. Non ves tanto a vista, que nos aquí temos moito guardado. A mostra é un evento comercial e cultural que se leva realizando dende o ano 91. O máis importante da Mostra do Encaixe é realzar o traballo das nosas palilleiras. Nesa Mostra do Encaixe podemos ver como 13 delegacións estranxeiras de distintas formas de palillar contactan esos días cas nosas palilleiras e intercambian conecementos e ideas. Nela tamén podemos ver como se aplica o encaixe ao mundo da moda, unha pasarela de carácter profesional. A Mostra do Encaixe é a referencia en Semana Santa de toda Galicia. É un evento internacional onde prácticamente todo turista que se acerca a Costa da Morte visita Camariñas sí ou sí. Yo de hecho llevo 20 años y lo que estoy intentando desde el año pasado, que soy el director de la pasarela, es traer amigos, compañeros o gente que se dedica al sector moda fuera de Galicia, traerlos a Galicia, que descubran Camariñas, que descubran su producto y que vean que en realidad sus modelos y sus creaciones van a estar presentadas como una de las mejores pasarelas que hay en este momento en España o a nivel internacional.